Traballadores de Correos aproveitaron tamén, o que era festivo local en Lalín para poder materializar unha nova concentración, porque o facían este acto fora, concretamente en Compostela, e ali estiveron protestando por algo que vostedes xa coñecen, que vimos aquí contando, case fai imos camiño de un ano, que levan cas protestas, que se di a xiña, pero case camiñando cara a ese ano de protesta, porque seguen reiterando que teñen unha falta de persoal moi importante. Pero verán vostedes, no medio de todo isto, e que non se recollían moitas queixas, agora sí, comeza a haber moitas queixas no rural pola demora na entrega da correspondencia. Os veciños e as veciñas en moitas parroquias pois ven como as súas cartas chegan con moito retraso. A tal agora, digamos que non había tanta queixa, probablemente, ou alo menos non estábamos recollendo esas queixas, pero agora sí. Despois imos a falar delo, imos a falar tanto das protestas que veñen mantendo os traballadores de Correos, como o feito de que semella que esa falta de persoal que agora hai, que ven habendo dende hai bastante tempo, está directamente influindo, lóxicamente, no reparto, na entrega da correspondencia, e os veciños comezan xa a elevar as súas queixas por esa demora que están tendo na entrega das súas cartas. Dende fai, camiño de un ano que imos contando, non chegamos aínda a ese ano, pero que todo se andará se non hai cambios e se realmente non atenden as súas peticións, pois probablemente teñamos que falar xa de que se cumpre dentro de pouco ese ano en que comezaban as movilizacións, as protestas dos carteiros lalinenses. Por que? Xa saben vostedes, seguen pedindo, reivindicando que se cubran todas as prazas, e aproveitaban a xornada de onte festivo local en Lalín para desplazarse ata Compostela e ali escenificar de novo esa protesta. Que imos a falar delo, pero imos a falar tamén de que nos están chegando, como lles decía antes, queixas pola demora na entrega de correspondencia en moitos puntos do noso rural. Rafael Iglesias da CIGA Correos nos atende. Moi bo día, Rafael. Bon día a todos os ointes de Radio Voz. Un día así pasado por auga, non? Sí, está empezando ahora a chuviscar e parece que ven o primeiro temporal ou ciclocénice ou dana, como se chama agora, non? Auga e vento que imos a ter. Sí, dos ou tres días que prevén hasta o fin de semana. Habrá que capear como sempre. Sí, como é habitual. Onte estivestes en Compostela. Decíamos nuevamente para escenificar as vosas protestas, unhas protestas que vides mantendo, se non me equivoco, dende xa fai máis de 7 meses, e que paseniñamente fomos comentando un pouco, pero certamente con poucas novidades e con pouca atención as reivindicacións que vos marcades. Sí, efectivamente, Amelia, aproveitamos que aquí é festa local para toda a unidade de reparto que vamos reivindicando, que non se recorte brutalmente a plantilla, como ten a intención a empresa, polo menos na xornada de mañán de entrega de correspondencia xeral, as cartas de impresos e o que viña sendo habitualmente o correo tradicional, non? E aí nos desplazamos a xefatura zonal na Rúa do Franco en Santiago, e incluso nos apoyaron os compañeros da unidade de reparto de número 1, que hai varias en Compostela, que é a que sale ali a repartir do casco vello de Santiago. A ver, decir que efectivamente empeza a haber máis problemas, porque o lóxico é que se non se cubriren as vacantes, que non o fai, e encima hai xente de vacacións e non se cubren tampouco parte delas, e o personal que se contrata non coñece as rutas, pois o lóxico é que se produzan estes incidentes, non? Totalmente alleos a nosa responsabilidade, non? A empresa non dimensiona con efectivos suficientes a plantilla e, claro, eso se traduce nun servicio máis precario, non? Imos facendo o que se pode, pero dentro das jornadas temos 7 horas e media diarias e non podemos facer o que se podría facer en 10 cos compañeros ausentes, así de claro.
Porque a tal agora é certo que esas queixas, digamos, no rural, bueno, pues non se estaban ao mellor escenificando moito, pero estes días sí que estamos recollendo bastantes queixas porque fehacientemente hai unha demora na entrega da correspondencia. Explícanos como se fai exactamente pois esa entrega, que, digamos, tipo de correspondencia prevalece sobre outra, como funciona exactamente? Vamos a ver. Eso ven por líneas, efectivamente, hai a básica, que é a carta postal tradicional, que ven con un selo e con un carimbo de data, e, bueno, as que fan entregar masivas bancos, empresas de todo tipo, non? Incluso organismos oficiais, sin ser baixo firma. E logo está a propaganda, o que se chama impresos. E logo, bueno, pues ven o que é a línea da empresa de paquetería ahora, que se leva fundamentalmente pola tarde, e as notificacións dos organismos oficiais da administración local, central ou autonómica, non? Neste caso, que son as principais que temos, non? Eso se prioriza en función, primeiro, a baixa firma, paquetería especialmente, que o reparten o turno de tarde, pero na mañán, donde se afecta e perxudica a maioría dos afectados que viven no entorno rural, pois é a carta ordinaria, a línea básica, que realmente xa hai unha preselección por fechas de entrada, cando ven marcada no envío, pero hai outras que poñen franqueo pagado, que son a maioría deles, se vos dades conta, cando recibades a correspondencia, que non se sabe cando entrou na empresa, non? E ao mellor chega incluso aquí a la liña de distribución xa con retraso dunha semana. Claro, non sei eso, vamos, se produce ese retraso, encima non hai plantilla, pois xa me dirás, rizar o rizo, milagros non podemos facer. Claro. Se somos 23 e estamos 17, e incluso no Bran non se cubriron as vacacións de moitos que fomos de vacacións, e hai xente de baixa que tampouco se está cubrindo nestes momentos, que hai un caso en concreto só, pois non podemos, desde logo, dar o servicio acorde co que temos encomendado cada un dos que estamos no posto de traballo na unidade. Rafa, con que periodicidade, porque con que periodicidade se vai polo rural por cada aldea do rural? Bueno, eso vai en función, repito, dunha creba selectiva que facemos, un tipo de correspondencia que temos, non? Priorizando sempre baixo firma, as cartas certificadas, as paquetería, as notificacións, por suposto, e logo as que veñen con atasello, non? É dicir, as cartas que veñen selladas, e logo, pois eso, o que son as cartas ordinarias, que aparecen con franqueo pagado, non? De casas comerciais, repito, e de bancos fundamentalmente, de empresas, por exemplo, de suministradoras de electricidade, de gas, de, bueno, pois os recibos incluso da auga, eso ven hoxe fundamentalmente sin matasello. A ver, tamén sabemos que a Xunta, pois, sobre todo no CHUS, manda as citas médicas, e incluso, bueno, pues o INEM, a Oficina de Empleo, tamén manda masivas sin pasar, o sea, co sistema de franqueo pagado. E claro, nos aí, pois somos totalmente alleos, priorizamos o que teñen a data, como ordena a empresa, a factura inmediata, e nos calafón da cadena de mando, intermedio. Entonces, nos aí somos totalmente alleos, repito, se fai máis do que se daría, incluso atendendo os efectivos que temos. E isto se pode agravar, quero dicir, si agora mesmo está vendo estas queixas que son unha realidade, porque efectivamente se está vendo pois esta demora na entrega e que vos facedes o humanamente posible, porque cos efectivos que tedes, polo que nos explicas agora mesmo, pois non dades máis, isto incluso se pode ver agravado? Sí, efectivamente. A ver, podese facer, porque vida que demos moita plantilla neste ano, que temos moita antigüedade, que temos dereito a asuntos propios, se chaman os días añejos, non? E estamos a maioría deles
sin poderlo recoller, porque, claro, a empresa medio nos chantajea diciendo que no te cubren los días de permiso, y entonces, claro, ímoslo retrasando, y ahora, claro, tenemos que hacerlo antes de que empiece a campaña de Nadal, no mes de decembro. Entonces, bueno, pode ser incluso que outubro, novembro sean meses moi críticos neste sentido, sobre todo con empresa que non habla a torcer, non leva nada máis que un concurso de traslados no que vai de ano, e non adxudicou ninguna vacante, por certo, en Lalín, non, solamente no turno de tarde, non, para a paquetería, para cubrir algunhas vacantes que tiñan, e claro, na paquetería se levan a tarde paquetes, e na primeiro reparto, que incluso nos caen despois no segundo, o turno de mañán, que somos nós. Entonces, bueno, dice que los efectivos son los suficientes para dar una calidad de servicio acorde con a normativa, e non é certo, nós non estamos protestando por vicio, non. A nós o que nos extraña é que o público, a ciudadanía, o que fai uso do servicio postal público, pois teña a santa paciencia de queixarse tan pouco, non? Eso é certo, non? O digo con toda a seriedade, non? Me queda unha pregunta ao respecto de todo isto. Bueno, que xa fixestes un pouco de todo. Vos reunistes coas distintas formacións políticas. Se elevou esta cuestión pois aos máximos organismos posibles, porque se chegou, lembremos, pois directamente pois a Madrid con este tema. Que nos queda por facer? Ides a tirar a toalla? Ides a seguir mantendo as vosas concentracións? Nós, en principio, vamos a seguir incordiando, entre aspas, enténdaseme, reivindicando o dereito ao servicio postal universal no urbano e no rural, atendendo a normativas, a lei postal e as directivas comunitarias europeas al respecto, non? En este sentido, o próxima feira que toque en Lalín o día 3 de outubro, pois aí estaremos protestando, como seguimos facendo na nosa línea, non? Hasta que haxa unha resposta mínimamente satisfactoria, non? Nós non decimos que ao mellor os 4 vacantes que queren amortizar se cubran ao completo, pero sí que ten que dar o brazo a terceiro dicindo que aquí os efectivos necesarios non poden ser menos 4, de ninguna maneira, porque eso, o impacto estáse vendo o resultado, e peor será incluso se os máis antigos e os que podemos estar en edade de jubilación, ou xa podemos jubilarnos, pois facemos o dereito a jubilación efectiva, e tamén se quedan vacantes sin cubrir, o sea, do malo podemos estar a peor, non? Bueno, pois a ver se non imos a peor, porque a verdade é que xa queixas pois se van notando paseniñamente, e os carteiros pois seguen tamén con estas denuncias e con estas protestas. Rafael, moitas grazas de verdade por atendernos, como sempre. Moitas gracias a ti, Amelia, e a Radio Voz. Nos lamentamos que efectivamente estas incidencias serían nos veciños, pero de verdad non está na nosa man a solución. Sabemos cal é o problema, pero a solución non tiene que poner la parte económica, no a parte dos traballadores, a parte social. Moitas grazas, unha aperta, que teñas unha boa xornada. Igualmente, Amelia. Grazas, moi bo día.